A Deputación da Coruña dou luz verde á adhesión do coworking da Pobra á Rede Provincial de Espazos de Traballo Colaborativo impulsada ao abeiro do Plan de Emprego Local. O centro da Pobra consta dun espazo próximo aos 150 metros cadrados con capacidade para acoller 10 iniciativas emprendedoras. Por unha banda, o espazo emprende con 8 módulos de traballo dotados con mobiliario individual común e, por outra, o espazo Nómades para 2 módulos destinados preferentemente a usuarios externos que non permanezan no centro de xeito continuado. Conta, ademais, cunha sala de reunión, un espazo de usos múltiples, cociña, zona de descanso, aseos, espazo de almacén e acceso a internet. Para dinamizar este coworking, a Deputación achegará unha partida próxima aos 25.000 euros, que permitirá a contratación dunha asistencia técnica e a posta en marcha dun campus de emprendemento que desenvolverá unha experiencia piloto. Consistirá nunha iniciativa para implicar aos veciños con terreos de cultivo destinado ao autoconsumo para a comercialización dos seus excedentes alimentarios, que se integrarán nas actividades de dinamización do espazo de coworking. Coa incorporación do da Pobra, xa son 10 os centros que integran a rede de espazos de traballo colaborativo da Deputación, que conta tamén con outro representante da comarca, o Lab Barbanza de Boiro.